A alcaldesa de Lousame, Teresa Villaverde, e a directora da Asociación Máis de Tres, Carmen Freire, presentaron esta mañá o Encontro de Saberes e Sabores de Lousame, que se vai celebrar na contorna do Mosteiro de San Xusto de Tososoutos o 12 de xuño, de 11 a 8. Unha iniciativa organizada conxuntamente polo Concello Lousamiano, a Asociación Máis de Tres e a UNED da Coruña, que inclúe múltiples actividades como unha ruta de sendeirismo, unha mostra de alimentos e artesanía, demostración ao vivo de antigos oficios, charlas formativas e actuacións de música tradicional. Vai haber un encontro de sabores, é dicir, elaboración de produtos e mostra, incluso pues, tamén degustación e quen queira tamén pues, leválo vai a poder, de produtos elaborados, como ben estou dicindo, que se aprenderon nestes cursos e de moita xente que os vai a expoñer ali o traballo que sabe facer eses sabores. E tamén saberes, vai haber artesanía. Xente que fai cesto, xente que fai palillo, xente que é banista, xente que traballa no mel e que nos vai enseñar como se produce, pois tamén hubo un cego que nos enseñaba as súas cantigas, todo o que temos para ofrecer das nosa xente e xente tamén dos arredores que ven a mostrar o que sabe facer cas súas mans e trasladar para as novas xeracións os seus saberes e os seus sabores. Un punto que corrobora Carmen Freire, quen destacou o evento como un encontro de sabores e saberes de persoas da comarca. O que nos move un pouco recuperar toda esa riqueza que concellos como Lousame teñen, non? Toda esa riqueza, por suposto, paisaxística, por suposto, florística, por suposto, bueno, pues de economía no rural, pero eu creo que, sobre todo, no que estamos así tamén cada día máis empeñados e empeñadas é en recuperarnos a nivel das persoas, saberemos que somos capaces de facer as cousas e que somos capaces, precisamente, de xenerar vida, de xenerar ilusión, de xenerar, bueno, pues todo unha serie non de encontros entre as persoas que se están propiciando pois aquí desde o Concello, desde o propio sentido da UNED Senior e tamén desde a asociación. Non? Teresa Villaverde convida a toda a veciñanza a chegarse a este encontro. Que espero que moitas familias, que moitas persoas nos visiten ese día, que veñan a ese entorno privilexiado, como decía Xermán, de Toxosoutos, a visitar esas fervenzas, a visitar a nosa natureza, a ver o que se fai en Lousame, coñecer un poquinho máis a nosa historia e a pasar un día en familia pois moi agradable. E que se queden a comer ali, que hai onde facelo, onde podense levar a comida, degustar produtos ali tamén, pasar pois, un día especial e eu creo que vai deixar un bo sabor de boca. Entre as actividades previstas para o domingo 12 de xuño figura un roteiro de sendeirismo por San Xusto. Trátase dun roteiro de 6,4 km circular e pola contorna privilexiada de Tososoutos. É sinxelo polo que pode facelo todo o mundo dende nenos ata avós, segundo explicou o técnico de deportes do Concello de Lousame, Germán Romero. A participación é totalmente de balde, se ben por razóns de organización é preciso anotarse no 981 825 780. A expedición sairá ás 10 da mañá do Mosteiro de San Xusto de Tososoutos. Terá un percorrido de 6,4 km, será un recorrido circular, como ben decía antes a nosa alcaldesa, o entorno de Toxosoutos é privilexiado. É un entorno moi bonito, de feito unha das imaxes do Concello é a cascada do río San Xusto, que está situado ali en Toxosoutos. Por a cal pasaremos durante o transcurso dese roteiro. O roteiro é moi sinxelo, como ben dixen antes, son 6,4 km, é unha actividade para que poida facer todo o mundo, pois nenos pequenos, os avós, os pais, ten unha dificultade técnica media baixa. Ás 12 o historiador Claudio González Pérez ofrecerá unha charla coloquio sobre o patrimonio e a historia de Lousame. Claudio González é o autor do libro Concello de Lousame, Patrimonio Arqueolóxico, Histórico, Artístico e Arquitectónico. Paralelamente, o Mosteiro de San Xusto acollerá os días 11 e 12 de xuño o obradoiro de iniciación en metodoloxía Bosco Escuela, na que será a súa primeira actividade en Galicia. Este taller está organizado pola Fundación Félix Rodríguez de la Fuente en colaboración coa Facultade de Formación do Profesorado da Universidade de Santiago e a Asociación Máis de Tres. O obradoiro será impartido por Philip Bragner, promotor da iniciativa Bosque Escuela, o sábado 11 de xuño e o domingo 12.
O programa, eminentemente práctico, analizará as vantaxes da educación ao aire libre e como organizar un centro bosque-escuela. As inscripcións custan 95 € e poden realizarse a través da página web www.bosquescuela.com ou no mail info@bosquescuela.com.